Imos a empezar. Imos a contarvos un conto dunha tartaruga que tiña un problema. E ao final, os seus amigos querían a moito, pero non a deixaban facer o que máis quería, ata que llo pediu a un amigo. Queredes descubrir o que é? Pois imos contar un conto moi especial. Non sabemos de que trata, mais pronto se sabe. Era unha vez unha tartaruga que tiña moito sono. Tiña tanto sono que ia a dormir o inverno todo. Bocexou. Cepillara os dentes, axeitara a cama, e estaba deitada co seu camisón a raias. Os seus ollos íanse pechando. O titán do reloxo estaba adurmiñando. Petaron a porta. A tartaruga abriu os ollos, ergueuse a modiño, acendeu a luz e mirou o reloxo. Que será estas luz? Refrescou a cara e puso a cuncha chaquetón, que a rúa non se sai en camisón. Ao abrir a porta, atopou un paquete cunha lazada. Dentro había unha manta morada e un papel que dicía: Que pases un bo inverno, a tua amiga Cotovía. Ai, que amable, que delicada. Pensou a tartaruga acariñando a manta. E aínda máis amodorrada, foise dereitiña á cama. Tiña tanto sono que ia a dormir o inverno todo. Cepillara os dentes, axeitara a cama e estaba deitada co seu camisón a raias. Abrigaba o corpo coa manta morada. Os seus ollos íanse pechando. O titán do reloxo estaba adurmiñando. Petaron na porta. A tartaruga abriu os ollos, ergueuse a modiño, acendeu a luz e mirou o reloxo. Que será estas horas? Refrescou a cara e puso a cuncha chaquetón, porque a rúa non se sai en camisón. Ao abrir a porta, atopou un pastel de pera e unha nota. Que pases un bo inverno, a tua amiga Marmota. Ai, que amable, que delicada. Pensou a tartaruga entusiasmada. E en 3 bocados, 1, 2, 3, papou o pastel. Volveu bocexar. Tiña tanto sono que ia a dormir o inverno todo. Cepillara os dentes, axeitara a cama, estaba deitada co seu camisón a raias.
Abrigaba o corpo coa manta morada e tiña a barriga chea de pastel de pera. Os seus ollos íanse pechando. O titán do reloxo estaba adurmiñando. Petaron na porta. A tartaruga abriu os ollos, ergueuse a modiño, acendeu a luz e mirou o reloxo. Que será estas horas? Porque a rúa non se sai en camisón. Ao abrir a porta, atopou un cesto. Dentro había un pucho de lá e unha carta con letras moi raras. Que pases un bo inverno a tua amiga araña. Ai, que amable, que delicada. Pensou contenta e pasmada. Viñalle ben aquel pucho para a cabeza pelada. Volveu bocexar. Tiña tanto sono que ia dormir o inverno todo. Cepillar os dentes, axeitar a cama. Estaba deitada co seu camisón a rayas. Abrigaba o corpo coa manta morada. Tiña a barriga chea de pastel de pera. E no cabezón pelado o pucho encasquetado. Os seus ollos íanse pechando. O titán do reloxo estaba adurmiñando. Petaron na porta. A tartaruga abriu os ollos, ergueuse a modiño, acendeu a luz e mirou o reloxo. Quen será estas horas? Refrescou a cara e puso a cuncha chaquetón, porque a rúa non se sai en camisón. Ao abrir a porta, atopou o león. Estaba triste, tiña roto o corazón. Non teño cartos para gastar, nin xeito para tecer, tampouco sei cociñar. Dime, tartaruga, que máis podo facer? A tartaruga pensou e pensou e ao pouco contestou: Si me queres facer un agasallo, o mellor é un silencio. volveu bocexar. Tiña tanto sono que ia dormir o inverno todo. Cepillar os dentes, axeitar a cama. Estaba deitada co seu camisón a rayas. Abrigaba o corpo coa manta morada. Tiña a barriga chea de pastel de pera e no cabezón pelado o pucho encasquetado. Os seus ollos íanse pechando. O titán do reloxo estaba adurmiñando. E asiña quedou dormida, pero non foi polo pucho de lá, nin polo pastel de pera, nin pola manta morada. Foi porque, deitado
na entrada o león vixiaba para que non se movese nin siquera unha rama. E colorín colorado, este cuento se ha acabado. Pois imos contar un conto moi especial. Non sabemos de que trata, mais pronto se saberá. Pois imos contar un conto moi especial. Non sabemos de que trata, mais pronto se saberá. O mellor é de lobos, ou tamén doutro animal. Pode ser de sereas ou tamén dun paspallar. Pois imos contar un conto moi especial.